O presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltarias, alcaldesas e alcaldes en representación de 20 concellos da provincia, asinaron esta mañá o primeiro convenio de administración con acompañamento digital, polo que a cidadanía, sen habilidades ou acceso ás novas tecnologías, poderá solicitar dende os servizos sociais do seu propio concello as axudas e servizos que ofrece a área de benestar da Deputación. Damos un paso importante para a atención por parte da Administración Provincial ás persoas e colectivos en risco de exclusión digital no acceso ás axudas sociais e aos servicios da Administración Provincial desta Deputación. Grazas a esta fórmula de cooperación, moitos veciños dos concellos que hoxe asinan estes convenios poderán ser atendidos no seu acceso a programas e axudas da área de benestar da Deputación de Ourense, como se lembraba no vídeo, sen desplazamentos e sen papéis, sen necesidade de que saiban ou poidan utilizar a administración electrónica, é dicir, sen discriminar a ninguén digitalmente. Esta iniciativa completa cun proxecto piloto que a próxima semana porá en marcha a área de benestar, coa apertura na súa sede dunha oficina con administración híbrida para cidadáns sen certificado digital. A través de pantallas digitais, a cidadanía poderá cumprimentar a solicitude de axuda que precise, co asesoramento dun funcionario recibindo unha copia impresa para presentala físicamente no rexistro electrónico provincial. En breve tamén se por en marcha unha segunda opción, de tal modo que unha vez cumprimentada a solicitude e previa identificación do cidadán, o funcionario poderá presentar o documento co seu certificado dixital en nome do solicitante. Ademais crearase un grupo de traballo contra a exclusión dixital para seguir perfeccionando a resposta da deputación ante os aspectos máis negativos derivados da transformación dixital das administracións públicas.